Pois como decía antes, agora Marian Mariño, que é a traballadora desta casa, do CEDIF, a técnica de documentación do CEDIF, vai a facernos unha presentación da cartografía, que vai a estar disponible xa dende agora mesmo, entendo, na web do Consello da Cultura Galega para utilizar nas aulas, nas charlas, onde queirades, como material, creo que decir tamén, didáctico e a disposición de toda a cidadanía. Volvo a repetir que estos son meses de traballo, de entrevistas, de tempos compartidos con Elena, de búsquedas de Elena, seguramente... Que aburrí moitísimo, seguro, acabou hasta as narices de min, ela máis Vanessa. Pero, a ver, é algo que, igual que o álbum de mulleres e moitos outros recursos que hai no Consello da Cultura Galega, creo que responde esa idea de que os legados estén aí, tamén como a vocación que tes de dar obradoiros, para que as mozas non sempre teñan que empezar de cero, senón que saiban que hai tradición e que está moito calcetado previamente. Así que, Marián. Bueno, pois vou presentar a cartografía do álbum de mulleres, pero como temos tempo, de paso, de álbum de mulleres, quero dicir, do CEDIF, que é visitable a través da web do CEDIF. Neste momento está nos destacados desde a página web do Consello. Neste momento se pode acceder a ela desde a página web do Consello. A ver, que entre aí. Bueno, ahora estamos aquí en directo. Pero bueno, está entre os destacados do... ¿Qué? Perdón. Así? A ver, si me movo pouco. Aquí, nos destacados, podedes entrar directamente, cartografía de Elena Ferro, aquí estaría a xornada, e aquí está a cartografía de Elena Ferro. Pero por onde vai a ser máis, vai a estar como moito a día, destacados é o que o Consello está facendo neste momento, non? Pero, bueno, é importante coñecer a vía de chegada á cartografía de Elena Ferro, non así fácil como destacados, sino a través da web do Centro de Documentación en Igualdade e Feminismos, que a podedes buscar en Google usando as siglas de Centro de Documentación e Igualdade e Feminismos do Consello da Cultura Galega, CEDIF-CCG, ou ben desde a web do Consello da Cultura Galega, no desplegable fondos, casi todo o que produce o Consello da Cultura Galega, o podedes, se vos interesa andar pola web e tal, afondar no Consello da Cultura Galega e o que fai a través dos cabezallos, non? E a web do CEDIF se chega a ela a través de fondos, vinculado ao Centro de Documentación Fondos, centros de documentación, que son 4 centros de documentación que ten o Consello da Cultura Galega. Aí tamén, tedes a opción de investigar, ver o que estamos facendo, se vos presta e demais, e chegamos á web do Centro de Documentación e Igualdade en Feminismos, que como ocorre na web do portal, no portal xeral do Consello da Cultura Galega, encontrades aquí a cartografía de Elena Ferro en destacado, pero vai a ser pouco tempo. Vamos a chegar a ela. Pero xa que estamos e nos vemos con tempo e demais, me veides a deixar que vos convide tamén a visitar a web do CEDIF en xeral, o que facemos en xeral, a que nos dedicamos en xeral. Bueno, máis que nada, convidarvos a que entredes se vos vai gustando, vendo que o que ofrecemos e demais, que vayades excavando, tirando do fío e seguindo a web. Sobre o que é o CEDIF, tedes aquí información, como se creou, onde están as súas orixes en 2005, a cantidade de mulleres e de grupos de mulleres coordinadoras que antes de Carmen Adán estiveron, antes de que fuera CEDIF, e, bueno, aí o tedes. Os fondos, claro, me vou a ter un poquinho máis nos fondos, Centro de Documentación, ben o merece, non? Desde aquí vades a tedes a opción de chegar aos fondos hemerográficos especializados que se distinguen entre aqueles que son de libre acceso en sala, os podedes coñecer a través deste enlace, ou, onde nos vamos a parar un pouquiño, as halla publicacións periódicas feministas e LGTB, que está, a puxemos en rede no ano 2014,
O sea, vamos un pouquiño a pouco. Casi todos os traballos que facemos no CEDIF van pouquiño a pouco. Anualmente vamos engadindo. En este momento, o que fixemos coas revistas publicadas en Galicia, maioritariamente en galego, pero sobre todo producidas por grupos e colectivos feministas ou LGTB, digitalizalas, facerlles un tratamento para que se podan visitar en rede. Neste momento hai 26 revistas, 26 entradas, que están datadas entre anos 66 e 2008. E, bueno, todas elas son revistas que existiron, non que existen. O sea, unha vez que eran de difícil acceso e o que procuramos desde o CEDIF, desde sempre, a liña de traballo é recuperar documentación que nos permita, e a facela pública, para poder afondar e contribuir a que as investigacións de mulleres sobre sexo, xénero, sexualidades, o LGTB, etc., se podan, no noso grau de área para que o teñades. Bueno, en cal vamos a entrar? Vamos a entrar en As más perralleiras, que foi publicada, aquí vedes, no ano 2005, entre o ano 2005 e o 2006, e, bueno, o que vades a topar en cada unha das entradas é, bueno, pois eso, digamos, os datos do tratamento documental desa revista, e despois podedes chegar a cada un dos números digitalizados e en cada número, de cada número tedes un resumo que vos fala de que vai cada número da revista e un índice polo cual chegades aos diferentes artigos que compoñen ese número da revista. A hemeroteca facemos en colaboración coa Universidade de Barcelona, concretamente coa ADUC. Fixemos un baleirado, un tipo de índice que é diferente ao normal, o que traen as revistas. Vaciamos todo. Damos conta de imaxes, damos conta constatamos a existencia de unha serie de información que normalmente, como non son notas breves ou demais, que normalmente nun índice normal non se fai. E como hai cousas que non podemos constatar en rede porque as bases de datos non o permiten, como poden ser nomes de colectivos e demais, enriquecemos todas e cada unha das entradas das revistas con o que chamamos índice documentado, que é un PDF que se pode descargar, comodísimo para investigar e para buscar cousas, tú buscas, e logo vais á revista e xa o tes. O fixemos, coa intención de que fora útil e facilitar a investigación. Probablemente máis de unha non tiven tempo de empezar a ver, sobre todo nas andainas, que seguramente máis dunha ocasión apareceche nunha andaina, Elena, pero non me deu tempo aínda a rebuscar por aí. Se o rebusco, aparecerá na cartografía, se dou con elo, aparecerá na cartografía, porque, como todo o que facemos a nivel digital, está aberto a que podamos revisar, a que podamos incrementar documentación e demais. Isto en cuanto aos hemerográficos, no que toca aos bibliográficos, tamén aquí a través deste vínculo chegades aos bibliográficos especializados, que é un listado onde podes consultar os libros que temos nos fondos e despois tamén fixemos o que chamamos sextina, no que vamos recuperando materiais que pola súa rareza, a súa maneira de editalos e demais, son de difícil acceso. Estos editamos, publicamos engadimos cada 6 meses. Neste momento hai 9. E, temos materiais de xornadas feministas, a primeira unidade didáctica non sexista feita en galego, os encontros galegos das feministas, os segundos encontros galegos de feministas lesbianas, dos primeiros ainda non conseguimos apenas materiais, Fuchicade e tal, e o especial aborto, que o que fixemos é unha reunión de todos os contidos de fondos arquivísticos
que tiñamos sobre esta cuestión, preparamos un especial e están aí de acceso. Aí vos topades cartaces, pancartas, documentación producida por grupos e colectivos feministas con actividade en Galicia. Como vedes, eu creo que merece a pena fuchicar, verdad? Non vos apetece muchísimo. E logo temos o que lle chamamos memoria en movimento, que é como lle chamamos aos procesos de recuperación de arquivística, de fondos producidos por colectivos feministas, de aí que lle chamemos Fondo Especial Movimento Feminista Organizado en Galicia, ou por colectivos de lesbianas, gays, trans, queer, e o que queda por vir, que por iso lle chamamos o Fondo Especial LGTB. O Fondo Especial do Movimento Feminista empezamos a desenvolver en 2005, todavía non o puxemos en rede, pero estamos traballando nelo. Creo que bueno, en breve poderemos empezar tamén pouquiño a pouco poñendo a disposición pública. Aquí hai un vídeo con unha escolma de materiais que podedes entrar, e o mesmo a respecto do Fondo Especial LGTB. Todos os materiais están, se poden visitar en sala. E esperamos que en breve podamos poñérvolo a vosa disposición. Aquí tamén tedes un vídeo sobre unha escolma de materiais e aquí este especial que fixemos, que titulamos de 28 en 28 de xuño, que xunta sobre todo cartaces, máis material visual producido entre 1978 e 2022 por colectivos activos durante eses anos en Galiza, en torno a 28 actividade en torno ao 28 de xuño. O resto se pode visitar, ver físicamente. En canto a eventos, en eventos están todas as xornadas que levamos feitos desde a primeira, que foi efectivamente unha de pioneiras e andainas, a de Xoana Torres, esa foi a primeira xornada que se fixo, pero aquí está en curso, sea esta, desde onde se poderá. Logo vai a cadar o seu sitio, xa vamos a ver cal é. E aquí podedes consultar todos os materiais derivados de todas e cada unha das xornadas que se fixeron polo CEDIF e pola súa antecesora Comisión de Igualdade e pola súa antecesora Comisión de Xénero. Todos eles. Ao final de todo, as xornadas Pensar con Orgullo, bien. A xornada, ves, isto non tiña que estar aquí, pero non pasa nada. Xa arreglaremos, porque agora estamos en presentación e sempre ten que haber algún fallo, as cousas son así. Decirvos que as xornadas de pioneiras andainas aparecen aquí, todos os materiais derivados desta xornada, van a ser gravados e tal, e os ides a ver a partir de aquí. Tamén aquí podedes ver, ter alguén un Kleenex, por favor, perdón, que me olvidei de... desde aquí podedes ver os materiais, disculpade, pero... E agora chegamos xa ao apartado... Perdón. Me estou pasando de tempo, que aproveitei que non había como se acortar o aproveito e... chegamos xa ao álbum de mulleres, o noso despregable álbum de mulleres, e agora isto non va moi bien, magnífico. Estamos aquí, moi bien. Que é, así se chamaba a web predecesora da web do CEDIF actual, recolle todos os traballos que se puxeron en marcha para pôr a disposición pública documentación relativa a mulleres concretas, relativa a colectividades de mulleres concretas que agora forman parte do conxunto Álbum de Galicia, que aquí se poden filtrar, as podedes buscar por temática, podedes facer aquí procura por artistas, por arte, espera. Facedes ao voso, podedes filtrar. Todas estas biobibliografías teñen carácter individual,
e en todas elas vos ides a atopar un texto de presentación, o sea, un texto elaborado por unha autoría concreta e logo enriquecida con unha serie de documentación, porque está promovida, o sea, quenes, digamos, que ten un peso específico toda a área de documentación do Consello na produción do álbum de Galicia en xeral, como consecuencia tamén das biobibliografías de mulleres. Vos ides a topar con documentación producida pola muller concreta, documentación sobre esa muller, unha serie de ligazóns, ademais de vídeos, bueno, xa, se vos presta e tal, xa ides vendo vos como... Entón, temos esas biografías individuais, temos tamén biografías colectivas, colectividades e organizacións, destacar, neste caso, as mulleres na olería de Buño, porque xa nos colocan neste campo da artesanía e tal, e a produción, e, bueno, tamén ten os seus materiais, uns teñen máis materiais e outros menos, e temos tamén as monografías temáticas, que neste momento hai 3 publicadas, que máis que dedicarse a mulleres concretas, o que fan é fornecer, bueno, en diferentes ámbitos de actividade, de ocupación, pues destacar aquilo que o sea, actividade de mulleres. Pero eso, por ámbitos de ocupación, a última que publicamos é Mulleres na sombra, e todas as monografías pues tienen un pequeno texto de presentación, achegas expertas, isto é unha serie de colaboradoras que elaboran textos específicos para o especial concreto do que se trate, para esta monografía, escritas no tempo, que toda a tarefa de recuperación que facemos de documentación dos nosos fondos e outros, e poñemos a libre disposición, vídeos, ligazóns, e hai algunhas que tamén presentan unha galería fotográfica. E chegamos, por fin, xa ás cartografías. Está sendo un poquito lento, e chegamos por fin xa ás cartografías, donde están todas e cada unha das mulleres antes nomeadas pola presidenta, do que falaba, das diferentes cartografiadas que fomos facendo, que vai paralela a unha xornada. Todas as cartografías teñen o mesmo formato, bueno, aquí tedes, se tedes a curiosidade de coñecer, desde iso. Son, en definitiva, un homenaxe ás andainas das pioneiras, as cartografías. E chegamos xa á cartografía de Elena Ferro, que sería imposible de facer sin a colaboración da propia Elena, que aguantou as miñas impertinentes entrevistas, o sea, cada 2 por 3 a través de WhatsApp, que es lo esto, que es lo otro, que eu a cocía preguntas e ela me cocía respostas. Bueno, e gracias ao Ferroarquivo, que tamén todos os materiais, e sobre todo a Vanessa, que traballou moito para facerme chegar puntualmente todos os materiais. Bien, pois o que si ides a topar coa cartografía en primeiro lugar, isto que é unha cronoloxía, que vamos a mirar para o final, a deixar para o final. Temos unha galería fotográfica, que o que é un percorrido visual por diferentes, o sea, instantáneas, de momentos da vida de Elena Ferro a través da súa vida. E entón xa temos de máis bebita, de máis maiorcita, como vai crecendo, vai á escola cos pais, aprende a andar en bicicleta, fotos así de carácter escolar familiares, feiranta, como ti ben decías, pois eso, fotos escolares. O primeiro cuño que teñen coña, que o fixo aos 12 anos, la niña, xa daquela facía negocio e demais. Ben, eso, hai un total de, como vedes, 67 fotos, e engadimos tamén fotos de obra, evidentemente, ademais de cada unha co seu, bueno, aquí dando sus relatorios e demais, cada unha co seu pé de foto, e que, como vedes, maioritariamente a fonte é o Ferroarquivo. Ben, pois, aí tedes a galería. O texto, que é o texto laudatorio elaborado por Carmen Adán, que vos leo na presentación. E logo, bueno, un pouco sigue a mesma
a mesma dinámica dos espazos do CEDIF que vos estiven presentando, non? Hai documentos e aquí o que se recolle, espera que tiña, xa que fixen a chuleta, un total a obra son un total de 21 documentos PDF que recolle a obra escrita, o sea, textos escritos de Elena Ferro, algúns publicados e outros inéditos, como o pregón que pronunciou na Festa da Filloa da Pedra da Baña este ano, e temos tamén o pregón que pronunciou en 2018 foi, na Festa da Historia, sino, anda por aquí. 23, 20... Bueno, anda por aquí. Tamén están os almanaques, non? Donde podedes coñecer máis fotos de obra de Elena, non só Zoco, sino ela como, bueno, as súas construcións escénicas que fotografía e nos ensina a través da web do CEDIF, do CEDIF, perdón, de todos os espacios web de Elena, e, bueno, que podedes ampliar aí información. En canto a documentos sobre, aquí falamos de moitos máis documentos. Hai 65 documentos PDF publicados entre o ano 95 e 2024, que empezan a aumentar a partir de ano 2010, e, bueno, aquí recollimos, bueno, desde notas de prensa, entrevistas feitas a Elena Ferro, e iso tedes aquí para aburrir e empezar outro día, claro, e seguir outro día. Coas ligazóns de interese, bueno, recollemos todos os espacios de internet de Ferro, e, ademais, a presencia de Elena Ferro e do propio taller no web Innovadoras, en España Artesana e na Wikipedia. E, despois, unha serie de vídeos que ainda aquí está, non? Donde podes, pois eso, coñecer unha serie de relatorios feitos por Elena Ferro, a farsa das zocas, que non é de Elena Ferro, pero, bueno, Elena Ferro ten o seu lugar nos agradecementos desta produción do Consello da Cultura Galega, bueno, e diferentes facianas, diferentes entrevistas, que rematamos, non son poucas aquí, que rematamos as imaxes da ferrofoliada deste ano, que tuvo unha pinta bárbara, aí todo o personal tuvo que pasar estupendo, e dous imaxes en movimento destas de creación da propia Elena Ferro. E nos vamos xa á cronoloxía, que aí é onde ten máis peso específico a palabra da propia Elena. E, entón, o que vos ides encontrar na cronoloxía é un total de ano a ano, ítem a ítem, un pequeno texto, que acompaña, que con frecuencia acompaña imaxes, vai acompañado de imaxes. En este caso son 174 ítems e 143 imaxes. Bueno, vai percorrendo desde o ano de nacemento, facedes un percorrido desde o seu ano de nacemento. Vou a ir un poquito rapidito. E, bueno, aquí está para que o disfrutedes, que o vexades con calma, e que, bueno, e espero que vos cunda, e, sobre todo, Elena, espero que che guste, porque, bueno, foi un placer facelo, un gustazo. Dá traballo, pero ao final dá moito gusto ver, non? Bueno, polo menos queredes, me dá gusto ver como quedou. E aí vos queda para que... Eu sigo dándolle o botón hasta que queirades. Cando queirades, porque en realidade é para que disfrutedes. Entón, eso, aquí xuntamos obra obra sobre, memoria de Elena, obra, por supuesto, porque realmente eso
na galería fotográfica lle dimos máis primacía ás imaxes de persoa, non? Que as de obra. Pero, bueno, a cronoloxía nos permite ampliar as imaxes de obra. E, bueno, e aí podemos ver tamén, a parte a fase de zoqueira, a fase artivista, que tamén a ten. Bueno, veredes que tamén eso, non é casualidade que a partir de 2010 os ítems por ano aumentan. E é a partir de que, bueno, recibe recoñecementos institucionais e pasa, o sea, está claro que Elena a nivel local, o veredes na prensa, está presente desde anos 90 a nivel local, está poquito, pero estás. Pero, sobre todo, xa traspasa as fronteiras do local e chega a nivel estatal e ao mundo en xeral a partir do ano 2010, claro, que se fai máis. E xa vedes que creativa é. Hasta las pasarelas máis internacionais. E xa estamos en tempo, non? Vou acabando. Non sei se queredes dicir algo, eu. Bueno, pois, disfrutadeo, que para iso está. De paso, usade a web do CEDIF, que para iso traballamos, para que o público o use. Que me parece, o sea, un traballazo moi bonito e un traballo moi grande. Se fai con moito gusto, de verdad.